que gusto dá cando un chega a sitios como este que vedes, as miñas costas, costou o seu. Costou o seu, eu me imaginaba un sitio máis pequeno, pero ten unha poza, ademais, cunha profundidade brutal, brutal. Estou en Couso. Couso é unha aldea de Avión, non hai casi imágenes, vídeos, ningún na rede, esta casi é primicia. Hai sí, Marilu Rodríguez, unha amiga que vive perto de aquí e que me mandou fotos e que me animou. Non existe prácticamente camiño ni nada, esta é unha aventura cos ventos, eran máis altos que eu, bueno, tampouco é tan difícil, pero eran moi altos. Pero aquí chegamos e isto é guapo. Os aventureiros, os que teñan ganas, paga a pena, de verdade. É difícil o camiño, hai que vir con moita precaución, pero chégase. E estar aquí rodeado desas fentas, bueno, o tono turquesa que ten aí a poza, xa podedes ir compartindo e darlle me gusta, porque me costou, Dios se axuda, e crear contenido e sacar cousas novas a veces é difícil, pero paga a pena, porque o gusto desto non nos saca nadie. Grazas, compartide, Poza do Couso, Avión, pertiño da aldea de Couso. Hai unha señal na carretera. Despois, o outro xa é aventura. Pero paga a pena sentarse aquí e disfrutar deste sitio. Hasta logo.